É unha enfermedade que algunhas veces hereda, moitas veces, a maior parte das veces, non. É producido por causas externas. Pero sempre, sempre, sempre é unha enfermedade dos nosos genes. Hai, no libro de instruccións que vos contaba, que o ADN, hai instruccións para que as células vivan e morran. Di a célula de instrucción: ahora, cando chegues a este punto, tens que morrer. Eso ven aí escrito. Claro, se esa instrucción se estropea, esa página do libro se estropea por culpa de calquera cousa, o tabaco, por exemplo, e a célula non pode morrer porque esa instrucción se estropea, eso simplemente é un cambio. Pero claro, é moi diferente. Pásame a seguinte. Moitas están en inglés, pero isto para mí non dá máis que para unha chuleta para saber que vos teño de contar. Sonamos as leucemias, sí, non? As leucemias que son tumores, que son cánceres do sangue. Estos son todos, sabedes que son todas as leucemias e outros que son linfomas. Son páxinas do libro que se meten, un capítulo se mete en outro. Cámbianse como unhas páxinas dun sitio para outro. Isto non é normal completa. Pero cando cites un capítulo do libro e unhas páxinas do libro se meten en outro capítulo, moitas veces ese capítulo non se pode ler ben e se produce unha leucemia. Leucemias hai nas de moitos tipos, según a translocación, que é o cambio, é como lle chamamos o cambio de páxina do libro dun lado para outro, que fora. Hai algunhas leucemias que se curan ben, outras leucemias que son moi graves. E claro, nos temos que diagnosticar que pasa aí molecularmente, cal é o problema xenético, porque é saber que tipo de leucemia teñen e como se ten que tratar e cal é o pronóstico. Conforme, isto danos moito traballo. O que hai agora. Isto é cancro hereditario. Bueno, moitas veces hai unha páxina do libro que xa, como vos decía, está de nacimento mal. E unha persona que teña esa páxina do libro mal ten probabilidades, xa moitas probabilidades de ter un cancro. Isto non afecta a todos os cancros, pero afecta a dous tipos moi frecuentes, que son o cancro de mama e o cancro colorectal. Tamén o de tiroides. Pero un 25 máis ou menos de cancro de mama e un 25% de cancro colorectal heredanse. En un porcentaxe deles podemos diagnosticar cal é o xen que está alterado. Isto para que vale? Para o que ten o cancro sonar, hai que tratalo, pero pode ser para previlo en outros anos da familia que están a risco e que poden ter. E como sempre, as decisións corresponden ao paciente e nunca son, como vos decía, tampouco fáciles. No cancro colorectal, no cancro de tiroides, por exemplo, cando non ten un cancro familiar de tiroides, imaginadevos que vosso pai, vosso avó, vosso bisavó, o irmán, todos tiveran cancro de tiroides. Si dis, terei un cancro de tiroides, podes te facer o análisis. Si dá positivo, quere dicir isto que tes o erro no libro, ibas a ter prácticamente seguro cancro de tiroides. Pero logo te quitas o tiroides, que é unha operación relativamente simple, e non pasa nada. Eso con cancro de tiroides é fácil tomar unha decisión, pero con cancro de mama. Hai moito cancro de mama hereditario. De feito, en Galicia temos unha mutación que apareceu aquí resulta que os primeiros que chegaron aquí e como nosos galegos, claro, emigramos moito, pero veu pouca xente de fora, fíxose unha mutación polo que chamamos efecto fundador moi frecuente. Claro, cando un ten esta alteración, prácticamente seguro que a muller vai ter cancro de mama ou ovario. O problema é que decidir facerse o análisis, porque a pregunta de alguén que é san, pero ten toda a familia con cancro alrededor e quere facerse o análisis que vai a preguntar é: se me dá positivo, que podo facer? Pois realmente o único que pode facer eficaz é quitarse os peitos e os ovarios. Esta é unha decisión igual un pouco traumática, igual que esperar ou quero facerlo. Hai muchísima xente que decide facerlo. Ou di, quero esperar a ter un caso chicos e logo só fago. Pero todas estas decisións que ten que tomar a persoa.